Neste primeiro coloquio centrámonos nas sinerxias entre as denominacións de orixe, as ISPs e o que é a produción ecolóxica certificada. Temos o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica Certificada, 5 ponentes, un en representación do sector leiteiro, José Luis Carrera Balín, vencellado tanto a Arzúa Ulloa como Craega, tivemos a Isabel Gómez, que está vencellada tanto a ISP Ternera Gallega como Craega, tivemos a Juan Carlos Juncal, da Asociación Dime Salnés, Asociación de Produtores de Mexillón San Amaro de Vilanova de Arousa, que está en Mexillón de Galicia, e no Craega, tivemos a Natalia Rodríguez, unha adegueira de Rías Baixas e tamén do Craega, e por último a Benigno Pereira, adegueiro de Ribeira Sacra e do Craega. Penso que está moi claro a sinerxia que existe entre a produción ecolóxica certificada e as denominacións de orixe, porque son compatibles, complementarias e favorecense mutuamente. Explícome, como dixo un deles, a denominación de orixe ou indicación xeográfica protexida realmente o que garante é un xeito ou un produto vencellado a un territorio concreto. A produción ecolóxica o que garante é que o xeito de facer ese produto é respetuoso co medio natural, respetuoso con xeitos de produción sustentable, etc. etc. Entonces, cando se xuntan estes dous aspectos, eu creo que é un produto gañador, porque é un produto que o consumidor, sobre todo o consumidor que busca produto ecolóxico, garántelle que se está producindo baixo eses criterios, pero a maiores estálle garantindo que se está producindo nunha zona cunha tradición determinada e cuns xeitos de producir vencellados a esa tradición. Para min está claro que son dúas cousas que teñen camiños un pouco diferentes, pero son moi complementarias e ademais nun territorio como no noso caso, na denominación de orixe Arzúa Ulloa, pois evidentemente é un plus que teñas, por un lado, a denominación de orixe, que significa que ese produto ten unha orixe, ten un territorio, e ao mesmo tempo que teña esa condición de sustentabilidade pois maior, non? Ou máis restrictiva que pode ser a propia denominación de orixe no caso medioambiental, non? Entón, para min son dúas cousas que se complementan e van xuntas, non? Ao mesmo tempo, porque non se pode entender que choquen unha coa outra, para nada, en todo caso, non? Eu creo que esas cousas están mudando xa. É verdad que, como ben decía nos inicios, nós tamén hai 15 anos que comenzamos, pois quizás ese valor de ese selo ecolóxico non estaba tan implantado ou a xente non o conocía. Pódese decir que había como unha pequena confusión en canto á produción tradicional con produción ecolóxica. Eu creo que cada día, vaise revertindo esa situación. Para nós, o valor de ecológico significa axúdanos a entrar en certos mercados donde os controles de calidad son moi exclusivos, en cadenas de supermercados que che piden a súa propia certificación, a produción ecolóxica, alguén que ten unha certificación ecolóxica entra con máis facilidade porque xa leva unha trazabilidade dende origen e a mesma auditoría xa lles vale para os auditores das empresas privadas. É bastante positivo nese sentido, sobre todo se traballas por volúmenes. Si noto unha diferencia de fai 15 anos e noto ese avance no consumidor, non? É o que realmente o que se ve que é unha maravilla, non? Que a xente soba teña curiosidade porque importa como se fai, o sea, non importa o final do produto, importa o proceso de elaboración. Entonces, para min é unha distinción, era unha maneira tamén de diferenciar e o selo te daba ou te acreditaba ao consumidor que coñecera esa diferenciación. Complementanse moito. É unha cuestión moi complementaria. O Craega certifica un xeito determinado de producir e de elaborar e inevitablemente a sinerxia teina en que para estar na denominación de orixe tens que estar nun territorio que comparta ámbito con Craega, ou por dicirlo de alguma maneira, as explotacións teñen que estar
e neste caso Ribeira Sacra dentro do ámbito que a adega ten que estar dentro do ámbito que acolle Ribeira Sacra. Entonces hai marca xa o territorio, marca ambas cousas. Penso que é un foro moi interesante porque vencella, ademais, foro ecogastronómico. O mundo da gastronomía, dende o meu punto de vista, ata agora o ecolóxico ocupaba un nicho. Era como, temos cociña ecolóxica, donde é importante é a orixe dos produtos e ao mellor non entremos tanto en valorar as cualidades gastronómicas do cociñeiro en cuestión e despois tiñamos a alta gastronomía onde se facían elaboracións moi espectaculares pero non se preguntaba tanto pola orixe do produto. Eu penso que xa dende hai bastantes anos a esta parte esa alta gastronomía que moitas veces é a bandeira para a cociña, neste caso de Galicia, cada vez busca máis eso, produto local, produto sustentable, donde o poda atopar dunha maneira máis directa, máis sinxela? Pois no produto ecolóxico certificado. Entonces penso que vencellar produción ecolóxica con gastronomía, con alta gastronomía, pois é un criterio moi acertado.